Como que non? Con Carlos Tresandí na Radio Galega. Ola amigos e amigas, estamos no Como que non? Estamos na 5G, na quinta tempada da Radio Galega. Este é o programa número 5, episodio número 5 da quinta tempada. Fai o programa número 170 ou 170º para os amantes dos ordinais. E para os amantes dos cardinais temos, como sempre, a Pepe Capelán, que pode dicir uns cantos. Claro, xa dixen que o meu preferido é o Cardenal Mendoza. O Cardenal así Mendoza. en Copa Balón. En Copa Balón. Pois perfecto. Sí. Pois isto, dito isto, xa, eu creo que ademais temos xa perfectamente ubicado a toda a posible audiencia que hai. Imos comezar o programa. Sempre comezo, bueno, menos o episodio anterior que se me foi a pinza. Sempre comezo recomendando cousas para xogar, sí. Porque teño un amigo que se chama Ramón, que ten un local que se chama Cheyenne en Vigo, que xa ten vido moitas veces cando facíamos o programa en directo con público e tal. Sí. Vale, pois Ramón ten un local de xogos que se chama Cheyenne, que podedes pois visitar cando queirades, se sodes en Vigo. Tamén pasa moitas veces pola tenda Alita de Santiago e fai ali xornadas e tal. Bueno, pois nós, como eu personalmente, como son moi partidario dos xogos de mesa, e creo que é un bo xeito de pasar un momento cos colegas, pois vou recomendando cousiñas. Hoxe teño unha cousa moi pequena, un xogo moi pequeno que se chama Uga Buga. Uga Buga, que vai de tribos prehistóricas. Por que vai de tribos prehistóricas? Porque é un xogo de cartas que aquí podedes ver, que teñen cada unha das cartas, pois ten como unha frase para dicir, esta di Aka, non? Ou esta di Ani. Entón xoga moita xente, poden xogar ata 8 xogadores. Entón cada un deles vai poñendo a carta que lle correspondeu que ten diante e ten que ir memorizando o seguinte, toda a secuencia anterior. Aquel que se esqueza pois acaba recollendo todas as cartas que están enriba da mesa, gaña o que queda sen cartas. E ademais tamén ten algunhas cartas nas que en vez de dicir un son tens que pegar un golpe na mesa. Bueno, é moi divertido e ao final pois parece unha reunión de xente con poucas luces, pero non, é que están xogando a Uga Buga, que está moi ben. Ademais, menos de 10 euros, está editado por Asmodi, esta é a última edición, é moi recomendable. Xa vos digo, Uga Buga é a recomendación que teño de hoxe de xogo de mesa, sí. E recorda, xoga con moderación. Sempre, é a túa responsabilidade. Sempre. Por meter aí o... Outra cousa importante que me trouxo Pepe Capelán, que me fixo chegar Pepe Capelán, que nos enche de orgullo e satisfacción. Bueno, me llena de orgullo e satisfacción poder presentar este gran retrato. Que como temos Alberto Cuña, por certo, que está hoxe connosco tamén, pois imos amosar o gran retrato, imos dicir de quen nos lo trouxe todo iso, pero primeiro, como somos un programa que sempre temos unha estrutura canónico, pero eu son máis de leituga, pero bueno, rúcula, sí, non pero iceberg, Fernando é máis de cherries. Claro, bueno, por exemplo, ves, bueno, é vegano ou de agora máis de outono inverno. Bueno, podes escoitar en calquera momento do ano, ou como que non, dalle, Pini, veña. Benvidos ao Como que non. Estamos con Alberto Cuña neste segundo episodio de Convidado. Que tal, Alberto? Estamos contentísimos. Moi ben, eu máis de estar aquí. A verdade é que esperamos que o pases tamén como non lo fixeches pasar a nós no episodio anterior, porque a verdade é que se non o escoitastes, tedes un problema de estrutura. Porque, a ver, se estás escoitando o 6 molecular e non é o 5 e non escoitastes o 4 tamén, home, non, é que son un verso libre. Gústame. Hai que levar unha secuencia. Home, por favor, un pouquiño, porque logo facemos alusións a algo que se fixo antes e ti, pois chico, pois non, bueno, eu que sei, cousas. Vos faced o que queirades, que sodes os que mandades, pero escoitado o capítulo 4, se non o escoitastes, porque hai uns momentos que xa se viralizaron un pouco en redes sociais e que tamén tedes eses momentos aí, podedes escoitalos
íntegros no noso podcast número 4. Hai aquí un papel que teño na man para os da radio. Tamén se pode viralizar isto, Isto tamén se pode banalizar, claro. Que pon denle esto a Pepe. Sí. Denle esto a Pepe, un folio. Pero quen Claro, quen o pois ten que dar? vai explicárnolo Pepe porque a min acaba de entregarme o papel Pepe, polo tanto, ton fe Sí, que sí. lle Da fe que a min deronmo que lle deron isto a que Pepe. isto é un regalo, un presente que chega dende Uruguai de parte Oh, de que Carla. Oh. Como? Que é un debuxo de todos os membros do equipo do Como que non. Aí podemoslo ver. Dale a Aí, miña cámara. bonito. Aí son aí todas. vemos a Carlos Tresandí, a Pepe Capelán, a Fernández Requerre, a Pini, o noso director de contidos Fran Rodríguez, e aí tamén moi ben retratado Dani, non? Moi ben, Dani moi Lorenzo. que é un- Dá a impresión de que se cansaron Sí, Sí, que chegou un punto que dixo, a Dani xa o fago así máis rápido. Sí, Que dá, acabo antes. dá impresión de que o mellor estaba feito máis eu de penso que adicou tanto tempo e cariño a facer a cada un dos integrantes que como Dani pois é o máis así, o máis novo, non? En chegar Claro, así, O tal, rookie. Pois o rookie, pois o fixo así de bueno, Eu quero destacar tamén que non é doado atopar o azul da Radio Galega en Plastidecor e o color corporativo 100%, Sí, señor, solamente por o sea, é a esa mellor cartulina que tiveche nas mans. Sí, pero, sí, o sea, sí. pero vamos. Gracias por este momento, sí. Sí. Ti nunca ti veches nas mans, mirad ese plano porque nunca se No. deu. Bueno, perdoa. Claro, a que frase ti- ti nunca ti veches nas mans a cartulina porque Claro. endosabas ya Porque a Pepe. eu era o cartulineiro. É O verdade, cartulineiro, o real cartuliner. Bueno, pois nada, grazas Carla, que creo que andou por aquí Sí. por estas terras galegas, Sí. por Santiago, por Vigo, tal, Sí, non sabemos si sigue, pero bueno. non sabemos se sigue porque tampouco sabemos cando estades escoitando isto. Claro, Mellor é 2034, está vivindo en Sebastopol, quen Pode sabe? ser, pode Quen ser. sabe, isto é así. Bueno, Pois unha pregunta rapidinha para Carlos, Sí. digo para Alberto, por favor. Sí. Do que dicías antes de Cheyenne, que me recordou a Chayanne, e quería saber de onde ven ese nome. Nunca souben por que Chayanne se chama Chayanne, o mellor ti non o sabes. No, creo que todo está nos Pandora Papers. Vale. vale. Estarei Iso tamén- atento, estarei atento. Está aí, porque Está aí. Chayanne tamén está aí. Tamén está aí. Bueno, pois nada, estamos preparadísimos para comezar esta primeira parte do programa. Hoxe imos xogar con Alberto Cuña o noso xogo que se chama, xa non me acordo como se chama porque lle puxen o título a semana pasada, escribino, Sí. pero logo cando estábamos aquí no fragor do programa María cambiei. María Xosé como era? cambiou tamén, non? Sí, no, iso foi outro. A Era- prova final. Como era? A túa voz non me soa. No, No, ese ese é non outro, ese é outro. Bueno, outro, sí. pero imos xogar con Alberto, pero iso vai ser despois. Antes de nada, toca o momento que vos estabades agardando, Os que é o fans momento das efemérides. efemérides. Oh, Entón, sí. imos xerar unha data, vamos, a ver, eu teño a mosca detrás de la oreja, Aleatoria. porque A data é aleatoria. isto nunca é aleatorio, porque nunca escadrou un número que fose menos do 20 e pico. Nunca. Pero bueno, non, isto, mira, teño aquí xa. Entón, imos xerar un número do 1 ao 31, vale? Mentres fas o número. Dalle aí, Alberto. Fixeches algo na cara, Carlos, estás moi guapo, Puxeches botos ou algo. Vexeche guapo de verdade, Que fixeches algo? 30. Estás guapo de verdade, digo, che, Sí, Botaches crema ou algo? Sí, voto Serum. Serum Ah, é é que- Titalux. é que- ves, Titalux, xa sabía. moito Titalux É por que baixo. vin este retrato hiperrealista está de antes do retoque de botar o serum e vinche e dixo, "Hostia, este rapaz está guapísimo Sí, agora, sí, moi guapo, moi guapo, Sí, moi sí, sí, guapo. moito A mellor, ver, moito dalle 30, foi o día 30. Día 30. E temos, non sai nunca. 30 do 8 de agosto. 30 de agosto, Madre puximos mía, ver que bonito. Se fuera un de agosto, pues xa diría a efeméride. Que porque sería, estás de aniversario sería ti. a miña, sí, sí. Ah, eu estuvo 3. Somos Eu somos 12. Leo. E tío 12. Somos Leo todos aquí. Bueno, 30 de agosto. Que nos ¿no? poñan os barrotes, xa, porque isto... Bueno, pois a ver que pasó 30 de agosto. Se tivese tanta sorte como a semana pasada. Por certo, hai que dicirlle a Fran que está moi preocupado que o 30 de agosto é o 242º Sí. día do ano do calendario gregoriano. Porque Para os gregorios. Importante. Para os gregorios. Pero vostede non ten voz de chamarse Gregorio co vos burguillo, non? ben, pois por exemplo, esta gústame. Aparte que non sei por onde podes ir. A ver.
é un reto. É un reto. É como que fixemos ao episodio anterior con Alberto, unha cousa parecida. O 30 de agosto de 1825, en Colombia, Pini está confiado, xe. fúndase a cidade de El Cerrito. Esta é a efeméride que é real, home, tan real como que estou lendo de Wikipedia, o sea que Hombre, imaginade, por Dios, iso- non confiar en iso- Wikipedia. Iso tamén, por exemplo, bueno, cuidado, fíxate, porque é curioso, vouche dar dúas en unha, porque en Colombia o 30 de agosto en Colombia, Agitado en Colombia. sí, é o Día Internacional das Fundacións. Estaba Porque- Valdés coa burra de Sí, cidade en cidade aí. con café. Porque no ano 1825, ese 30 de agosto, fúndase a cidade del Cerrito, pero é que o 30 de agosto de 1863 en Colombia tamén se funda a vila de Pereira. Entón, bueno, eu creo que tes xa Hai material material, suficiente como para que analicemos, como é habitual neste programa dende hai 5 tempadas, a efeméride da man de Alejandro Martínez Pini. No, pero a semana pasada non o dixeches ti, pero dixeno eu para vale, cubrir o gracias, Como Carlos, quen? gracias, Como de, gracias, Carlos. como de quen? Para cubrir o oco, sabes, Fer? Sí, bueno, en fin. Alejandro Martínez Pini, Hola, ¿qué tal? que nos podes contar? Queres que che repita as No, efemérides? lembro. Ben sobradiño hoxe, No, como ven. chuliño, non? Ben porque, porque fixo pilates. Escoitou a efeméride e xa puxo Sí, o dedo sí. no clic para botarse a sintonía. Sí, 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 sí. Cuidado que estou que veño fuerte. Adiante, Pini. A sección de Pini, amigo. No, espera. A cidade do Cerrito tamén chamada Beif. Insuperable. É unha pasada, é como unha esfinge. Tires o que lle tires, ten resposta para Eu todo. quería na vila de Pereira abriron o bar suizo. Sí, bueno. Era opción B. Era opción B. Bueno, Cerrito Valiente me gustou máis. grazas, Pini. sí. Es un arriscas, o que arrisca gaña sempre. Bueno, Non é traidor. no, nunca. Buena sombra le cobija. Cañeta Brava sempre decía: el que avisa, traiciona. Que avisa tradición, efectivamente. Bueno, pois grazas, Pini, por estes momentazos. Cañita no, por favor. No, Cañita no, porque Ah, sabes que eu son tengo- No. Pois a semana que ven, Simplemente teño unha a semana que ven, non, o vindeiro episodio, que es que Sí, non bueno, estou cando sexa, pois no episodio 6 teño unha recomendación falamos de Cañita, pero qué iso bonito. xa o deixamos o cliffhanger. Vale. Porque sí, eso é un pero- cebo, con ¿sabes? él. Comigo? Sí, Oh, bueno, de xa te lembrarás. Alberto, de chumar e Alfaro non saberás facer. No, Que no momento traballes. agobiar a Chumari. Fernando con Con chumari, chumari, cuidado. ¿sabes? Sí, bueno, calquera que sexa bricomanía e tal xa empeza a tremer, sabes? Os, Xa con A barbita os así. xemelgos estos tamén este estirria. Derrick. Os xemelgos. Semestre sí, de Derrick. Bueno, imos coa primeira sección do programa de hoxe, ademais das sección das efemérides de Pini, que é é algo que é como unha constante matemática neste programa, pero hai 3 episodios abrimos a porta dun museo moi interesante que ten aquí o noso amigo e director de contidos Fran Rodríguez. Eu dixenlle, eu sei que tes moita fricallada do Sí. noso señor. Sí. Eu creo que é o momento de que Pero a ten que ser unha compartamos. cousa, é que sempre, a ver, eu sempre veño con Bueno, moita espera ilusión. un momento. A ver, Antes de empezar, Bueno. isto é un programa Venga, va. de a radio Vai. e ten que entrar a sintonía. Qué buena tarde ha quedado, señora Pierce. No había, Perdón. no había caravana. De que a mí sabe solamente Dona Croqueta. Claro. La reina de las nat. Verdad nata que é como vos moi british, non? Sí, sí. É que, a ver, trouxen outra vez dúas cousas. Trouxeches dúas Claro, cousas. porque logo cando as paso hai moito espacio Vale, no, ven. Entón, A ver, vou explicar a Alberto Cuña que acaba de chegar e tamén, antes de que saques nada, e tamén a audiencia, que abrimos o Museo Mutante, que esta sección, o Museo de Fran Rodríguez. Fran Rodríguez,
realmente ten na súa casa unha colección de figuras de acción decorativas de todo tipo, de moita fricallada do noso señor, e está amosando unha parte da súa colección e compartíndoa coa audiencia do Como que non e connosco. E a única premisa que lle dixen é que non queríamos saber nunca que ia traer. Entón, que non nos dea tampouco pistas, que nos saque a peza e a ver se nos podemos adiviñar de que vaya o conto. Supoño que ás veces será moi doado e outras veces máis complicado. A ver, pero trae dúas cousas, porque ele non pode traer. Non, porque a ver, entenderás porque é paixón, é pura paixón. Entón, fíxate que hoxe veño con isto, que ven iso. Protegido en papel burbulla. Moi ben. Sí, que se escoite, que se escoite. A ver, silencio os ointes, escoita, dalle. Como se escoita, bonito. Papel burbulla. Que ganas de explotalo. Burbulla. Dan ganas de explotalo. Babel. Entón, a ver, así a un primeiro golpe de vista, que pensades? Marichalar. Esta peza ven así porque costoume moitísimo atopala, estaba totalmente descatalogada e atopeina nunha tenda perdida en Málaga. En Málaga. Sí, concretamente en Benalmádena. En Benalmádena. Sí. E atopeina ali, bueno, fixeronme un bo precio e por fin pechei esta ferida. Que pensades que é? Pois é un Action Man James Bond. Sí. Bueno, é un bon, É un bon. Home, un bon ten pinta porque para Maxi, é bastante maxi. É un maxi bon porque é grande, sí. O eso é o camareiro do guardador, non? Pode ser. Churrasco pa mesa 4. Vamos a proceder ao unboxing. A ver, imos proceder ao unboxing. Bueno, Sean Connery. Bueno. Sí. Home, é Sean Connery. Espérate que non nos escoitamos, espera. Arrímate. Efectivamente. É o James Bond de Sean Connery, como se pode apreciar. Efectivamente, unha figura que lanzou Sideshow xa fai moitos anos, das primeiras que lanzou da serie de Bond. Eu teño varias de Bond, teño a Roger Moore, que a verdade que son moi fan, e fanme moita gracia os bonecos de Roger Moore porque ele era un boneco en sí mesmo, entón era como é como unha cousa que se retroalimenta, pero este é un dos primeiros Bonds, este é o Bond de 007 contra o Dr. No. E se queredes, pois sí, por favor, podemos. O que teñen estas maravillas de Sideshow, estas maravillas orixinais de Sideshow, é que todavía non buscan o ultrarrealismo que hai en moitas figuras de hoxe. Entón teñen este aspecto un pouco de falla valenciana, ou de figura do Museo de Cera. Verdade que sí. Teño que dicirche, mira, de feito estamos no vídeo podcast facéndolle case un primeiro plano. Hai que dicir que a cara de Sean Connery, tendo en conta que non é unha figura destas épocas nas que realista, xa hai escáner facial e todo iso, bastante está moi ben conseguida, É pura escultura, pura escultura. E o Doutor No, que mentres non foi malo de James Bond, era xuiz de silla en Wimbledon. No! Aí desenrolou o seu superpoder. Pois esta é a primeira cousa, e a segunda... Espera, porque antes de que falemos disto, antes de que pases a nada, eu creo que antes a micro pechado estábamos falando un pouco disto. Estamos asistindo nestas épocas a un semella que final de era das pelis de James Bond. Eu creo que podemos abrir 3 minutiños, 4, este melón, porque tendo aquí, por exemplo, a xente como Dani e como Fran, e mesmo como Fernando Requerre, pois podemos falar un pouco de que vos parece este concepto e se hai algún bon favorito que teñades. Eu, Simón Le Bon, que era o cantante de Duran Duran. Cabiu tú aquí, sí, de Panorama para Matar. Tamén vinculado con James Con Roger Moore, sí. Panorama para Matar. Eu son fan do James Bond que eu crecín, que é Roger Moore. É o Bond que máis me gusta. A min pásame o mesmo, cando escoitas moitas críticas de xente que analiza estas cousas tal, sempre sae bastante mal parado, pero a mí, por exemplo, Panorama para Matar é unha peli que polo que sexa, outro día lín algo en Twitter que ten algo que ver con todo isto, que as primeiras, creo que era nun chío no que estaba metido Dani, que dicía algo así como que nas primeiras películas que un ve nos 12, 13 primeiros anos de vida, ao final son a nosa patria. Sí, afecta, non teñen un impacto tan grande que quedan
cun recordo especial. Entón, Eu penso que Roger Moore encarnou ou foi o mellor encarnando aquel concepto flemático de James Bond, con todo o irónico que contén esa definición, non? Era o Bond quizáis máis preto a comedia, non? Máis cercano a comedia. El eso o facía fantásticamente ben. Era un Bond era un Bond moi de gadgets, moi de tal, pero un Bond que era moi disfrutable, non? Foi a etapa eu penso que dos villanos así máis máis pintorescos. Eu sentíame non? mal cando a xente dicía que o mellor era Sean Connery. Era Sean Connery, Sí. e a min, polo que fose, que posiblemente ten que ver con isto do que falábamos antes, pois non me acababa de entrar, pero non é que non me gustase, pero bueno, pois polo que sexa, para mí Roger Moore non entendía, nunca entendí moi ben a crítica. Eu penso que ven polo purismo de que segundo a xente que leu as novelas, eu non as lin, Sean Connery encarnaba mellor este concepto de bulldozer que había de James Bond como unha personaxe brutal, non? Pero ollo, que Ian Fleming nunca estivo moi convencido co propio Sean Connery, e el quería a Cary Grant, que era o primeiro Bond, por así decirlo, en Coa morte nos talóns, que é a película pre-Bond. Sí. Non? Sean Connery nunca lle fixo demasiada gracia. Probablemente Roger Moore tampouco. Eu non sei se coñecedes a teoría. Hai unha teoría fascinante e ademais desenrolada durante anos e últimamente moi referendada por historias, que di que esta película A Roca, que nesta película da Roca a personaxe de Mason realmente é James Bond, porque coinciden as datas nas que estivo preso. Segundo a mitoloxía bondiana, corresponderían coas datas nas que este home está preso en Estados Unidos e abandonado polo goberno británico con un nome falso, pero que era Bond. Verdade que fai pouco a vin, e sí que ten ese misterio en torno á personaxe que podería, pero é unha das teorías de fan máis extendidas e máis curiosas que hai sobre Bond, que A Roca é unha película de Bond realmente. Non sei se querías dicir algo, RQR, xa que aproveitando. Si, no, eu quería non tanto de Bond, pero outro melonciño moi pequeno, que é melon cherry. No, sí, melon cherry. Que non é de chourizo, é do pobo. Eso xa falaremos. O tema de tela en boneco. O tema de Tea, de Tea. Da propia Tea. Eu son fan. A mí non me mola moito. Teño moitísimo. A mí, por exemplo, que son coleccionista de figuras de loita libre, que tamén estas cousas nos últimos anos, non solamente coa loita libre, senón con todo, foi avanzando, pero a marchas forzadas. As mellores, as que teñen máis calidade, teñen máis puntos de articulación, as máis próximas ao real, pois agora están incorporando cousas como, por exemplo, batas ou certos aspectos, e se están ben coidados, eu creo que o problema é o detalle. Quero decir que se claro, pero que falta glamour realmente. Efectivamente. Eres un muñeco. Temos a Boris. Hay que darle el glamour que necesita con la T. Claro. Eu hei dicir que estando a figura moi ben e sendo un moneco perfecto, o traxe que dalle regu a ese Claro. É un pouco como cando Juan Antonio Pizzi foi presentado como entrenador do Valencia. Levaba o traxe. Vos pensade que estas primeiras series que sacou Sideshow Toys son series moi experimentais, xa case teñen 20 anos estes bonecos. Ahora mesmo hai unha marca moi coñecida e moi recomendable que é NECA, que ten unha serie retro na que basicamente os patróns e os vestidos son absolutamente alucinantes. Xa é unha cousa tremenda, o nivel de detalle, de patronaxe, de tal, a cousa evolucionou moito. McFarlane é unha das marcas dos últimos anos que máis soan, polo menos, ou que máis se ven. Bueno, dos últimos anos, pero eu empecé a comprar McFarlane e teño penso que ata a quinta serie dunha serie de bonecos que se chamaba Movie Maniacs, que son os primeiros bonecos que se dedicaron ao cine de terror. Eu teño a colección completa, vai dende a Cosa ata a Mosca de Cronenberg, pasa por todos, e foi a primeira intentona de McFarlane, e xa daquela era unha marca top. Despois desapareceu, e agora, si tes razón, reflotou de algún xeito cunhas figuras moi espectaculares tamén.
que están moi ben, moi ben. McFarlane, que era un musical con Audrey Hepburn. Correcto, moi bonito. Sí, Moi bonito sí, para ver. sí. Bueno, tes outro? Sí, No, pero non nos saques, non nos saques. Vale. Deixo para o vindeiro programa. É Si que non acabamos é grande nunca, ou David. é grande ou pequeno? É pequeno. É pequeno, bueno, pois saco para o seguinte programa. No, agora no. É que temos moito, temos moito, temos moita plancha e bueno, se podemos no seguinte episodio, pois o mellor facemos un mini museo mutante. Bueno, estamos encantados, hai fotos nas redes sociais @como que non radio, que non o dicimos, pero aí tedes todo, vídeos, fotografías do que falamos nos programas, extractos tamén dos programas e tamén os podcasts. Aí tedes os ligazóns, os links que podedes atopalos en @como que non radio, Facebook, Twitter e Instagram. Feita xa o que ven sendo a cuña publicitaria. Alberto Cuña. Te iba a preguntar, pero sería por mí, no de la cuña. Sí, no, bueno, claro, a Cuña. Jova, ¿cómo estás, A sección de Alberto, por favor. Bravo. Pepe, non dixeches nada de bon, non sei se non estimo moi partidario. Sí, eu son, pero claro, igual vou a levar estaca, pero é que eu son moi partidario do Bond de Daniel Craig. Sí. Pero a mí non me parece unha mala. A ver, o peor foi Timothy Dalton. No, a min é que me Perdón, Timothy Dalton solamente, o sea, Alta Tensión é unha boa peli, creo, de James Bond, pero a de Licencia para matar é para matalo a él. A ver, bueno, a él e a Robert Davi. A mí, por exemplo, que Pierce Brosnan non me desencanta. A min Daniel Craig ten ese punto de chulo, asqueroso, non sei, creo que é o que máis me mola de todos os que A ti non che gusta? Pierce Brosnan que non como demasiado falta un pouco de acción, digamos. A ver, a Pierce Brosnan, porque xa estaba maior, non estaba. A cara estaba de Pierce Brosnan, queres dicir, non? É como pelo de Nicolas Cage. Bueno, En feito, unha cousa, a Daniel Craig cando o lise para facer James Bond, pusieron a caldo. Sí, claro. Que non valía, que non sei cuánto, que era rubio, que era non sei que. E cando viron Casino Royale, que é a primeira peli que fai el, a xente dixo, quietos aquí. Que catas fixo? 5. Esta última folla, Casino ¿no? Royale é unha película de Martin Campbell que revitalizou a saga por Totalmente, segunda vez, sí. cando Martin Campbell tamén dirixiu GoldenEye, que revitalizou a saga. Sí, é moi a primeira curioso. vez. E logo E que banda sonora? Non, e despois diso foi cando fixo Lanterna Verde, que foi o gran fracaso de Martin Campbell, que o sepultou baixo Agora, unha tonelada de críticas negativas. Tamén che digo, que sopas, Sí. E agora, dito isto, imos centrarnos no que ven, porque Alberto Cuña vai xogar connosco a este concurso, o concurso 5G, o concurso no que hai que apostar para gañar, o concurso que xa non me lembro como se chama, pero que ten esta sintonía. O gran concurso, como que non? Eu non sei se vos dixen alguna vez que fago concurso somente para poñer esta sintonía. E temos connosco hoxe a Alberto Cuña, que vai xogar o segundo concursante. Enfróntase aos 31 puntos. A mí dame medo todo, Aquí sí que se pode dicir. Dame medo totalmente. No, tranquilo que va. Tivemos unha concursante Despois da última que foi María Xosé Rodríguez, e que pois foi a primeira e que recibiu 31 puntos na súa primeira intervención. Un pouco sí. E agora imos xogar contigo. A ver, o xogo ten dúas partes. A primeira, acumulas puntos. A mí está me dando medo, Fernando. Me está dando medo, Fran. Tranquilo. O sea, a mí Esto fai sonidos de desaprobación. Pini porque está aí un pouco tal, pero estou vendo as caras. Non sei por que será. Ahora isto é por la explicación. Isto xa te explicaría. Aí está o problema. Bueno, tranquilo. Imos coa primeira proba que se chama a reviravolta. Vouche explicar rapidamente de que vai. Bueno, rápidamente. É unha cousa moi parecida ao que fixeches a pasada semana. Péchalle, por certo, ao micrófono a Fernando, que sí que o estaba escoitando, Mas que non me gusta. Non me gusta falar así. Ben, digo que é moi parecido, unha cousa similar ao que fixeches a semana pasada, porque vouche facer unha pregunta e tens que contestar mal. Ten que contestar mal, pero ten que ter xeito a pregunta o que contestamos. É dicir, se che pregunto como te chamas, ti non podes dicir Alberto, pero podes dicir Fernando ou Mari Carmen, pero se dis Zapato non vale porque non ten nada que ver co que estamos a preguntar. Entendo. Vale?
tes 30 segundos, eu vou ir facendo preguntas, da igual que acertes ou que non, ti tira pa diante, vale? Concéntrate, vou a ir... Contestar mal, sempre contestar Sempre mal. contestar mal e con xeito o que estamos propoñendo, vale? Claro. A ver que tal che vai. Cantos máis puntos acumules, pois vai ser mellor para a puntuación final. Se Alberto Cuña está preparado, Alejandro Martínez Pini está preparado, a reviravolta comeza xa. Cantos lobiños tiña a loba? 18. E detrás de onde estaban os lobiños? Detrás dun muro de... En que xogo de naipes hai un velo? No poke. Completa corazóns, picas, tréboles e... Bastos. De que cor son os corazóns nas cartas? Blancos. Cal é o nome de pila de Juan Tamariz? En Pepe. E o primeiro apelido? Fernández. Que instrumento facía que tocaba no aire? A batería. Tempo, non está mal, entrou a batería. Ben. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 puntos, que non está nada mal, un aplauso. Bravo. Bueno, é difícil, Nada que dicir hoxe. Non. Unha explicación. Que cuentista. O sea, de verdade. Gracias por devolverme o micro, de verdad. Non sei por que estás falando, porque aínda non o devolví, pero bueno, agora xa que estás, non pasa nada. Bueno, tes 11 puntos, vale? Tes 11 puntos e agora chegamos á segunda parte do concurso, no que imos ter que contestar 5 preguntas que se atopan en 6 sobres. É dicir, hai unha delas que non imos utilizar. En cada pregunta hai unha temática distinta. E ti, tes aquí diante, imos amosarlo, tes diante de ti 5 puntuacións distintas, 2, 4, 6, 8 e 10 puntos. Estes son os puntos que vas a apostar en canto coñezas a temática do sobre que elixas. Unha vez que fagas unha das puntuacións, a carta retirámola e, polo tanto, queda eliminada, vale? E dependendo do que che toque, pois terás a posibilidade de desbotar unha categoría se ves que non tes nin idea. Imagínate, física cuántica, diste, isto paso, tirámola e quedaríanche as restantes, vale? Eu creo que imos xogar un pouco a este aposta pola suma, imos poñer un pouquiño de música por detrás e comezamos, se che parece, co primeiro sobre... Podes botarme algo a man, eles ou non? Sí, primeiro, vas A contestar. ver. Aquí, como que non facemos concursos moi comunais, pero primeiro contestas ti, Vale. Bueno, temos para os da radio que non os poden ver, temos 6 sobres. Ou para os celíacos que non ven os colores. Correctamente, esa xente que confunde o vermello co laranxa. Temos o rosa, o violeta, mourado, o amarelo, azul, laranxa e negro. E vas a escoller un dos sobres. Eu, como esa cosa negra, vou un pouco yo lo negro. Vas a escoller o negro. Bueno, pois o negro temos a nosa azafata Fran Rodríguez que nos lee a temática que é Himnos. Perdón, Carlos, dixechixe que pode desbotar un, non sei. Sí, o que pasa é que deberías pecha yo micro por non estar atento. Porque logo solamente sabes o que lle pasa a Fernando Requerre? Que cando estou facendo a explicación, él solamente está pensando que frase vai dicir para dicir que o explico mal, pero logo non atende. Encántame este momento porque xa chega é como esperar a Pepa e a Belino. Efectivamente, unha cosa moi bonita. Son as matrimoniadas, non como que non. Himnos. Lembramos que eso, que podes desbotar un. No me os himnos, vamos a ver. Himnos, a ver que pasa, vale. Además, Imos cos himnos. É música, non? Musical. Himnos, sí. O peor, non? De feito, é unha proba na que, primeiro de todo, hai que apostar. Cantos tes, vamos a dixer aquí, cantos puntos tes? 2, 4, 6, cantos queres apostar? Está pensando Alberto Cuña. Veña, imos cos 4. Espera que estou buscando o bolígrafo, non sei onde deixei o bolígrafo. 4 puntiños. Diante, Carliños, aquí, que non o vía, vale. Vai con 4. Dame o micro de volta, home. Vale. Vai con 4. Vai con 4, veña. Pois son 4 puntos. Escoitamos alto e claro, Pini, por favor, este himno que soa así.
Como que non? Escoitando o himno dun país? A pregunta é: a que país pertence este himno? Nesta pregunta temos 4 opcións. As opcións son Xapón, China, Corea do Norte, India. Moi ben. Esta é a Ahora pregunta. contesto directamente. Sí, esa. a ver, o bogo é que tes Tamén- 4 puntos, non vas restar, pero se non contestas ben, pois son 4 puntos que non Tampouco suman, claro. que non suman, vale. Ben. Vale, vou arriscarme porque pensaba que iba esas opciones, a ver, podría descartar algunha, pero claro, co tema oriental así un pouco tal, o rollo do Oriente está aí. O rollo de Oriente está ali, Sí, non? está aí. Sí, sí. Sí, o roliño de primavera. Sí, Eso, sí, eso. pampanitos verdes, hojas de limón. truco. Eu tive unha revelación ao escoitalo. A ver, se queres facer como isto sí que é unha aberta antes de que contestes, se queres facemos unha rolda de Sí. de contestacións Eu vou aleatorias. Vou descartar e- unha porque como Claro. foron as Olimpiadas ahora de en Xapón e tal, escoitei o himno, este non é o himno. Vale, moi ben. Pois entón xa non teño ningunha revelación, xa. Porque ti que dicías? É que sonoume por un momento así, sobre todo na última parte, aos sete samurais dun xeito absurdo, pero a orquestración, quizáis, non sei, os instrumentos poden ser. Dani Lorenzo, véxote durante todo o programa moi pensativo. É que a min é un himno que non me transmite moita ledicia. Claro. Eu vou por aí. Que ganas ir a este país que só himno este, pois non. como- como a verdade, tristón, Eu estou por aí contigo. Moito Dani. non. Sí. Que ben que gañei esta medalla. Sí, di como pobreza, dor e sufrimento. Entón, eu penso, en Corea do Norte, ledíciate nun, polo menos. Le dice a costas. Un saúdo para Ledicia que estivo connosco aí xa un tempo no programa. Entón, eu penso en Corea do Norte, pero non teño nin idea, Vale. Pepe Eu Capelán. aposto tamén polo mismo, porque, bueno, non é unha música que te incite, sabes, como a tomar unha saltar de copa. alegría e veña, vamos de cubatas. A panorama non é. Non é de segundo pase da panorama. A mellor a un campo a coller arroz, así un pouco forzados. Sí, a bachear unhas autopistas, bueno. Como dicindo, collede, non digades nada. Xa, entendo. No, eu entendo por onde ides. Ben, Fernando Requerre. Nesta pareceme A tan ver, nada. ti es un tipo oriental. Moi oriental, sí, señor. Oriental, o taekwondo. Orientado a conseguir Oriental. obxectivos, Sí. todo eso. É que? Non vou dicir nada para non, porque a ver, pareceme eu sendo tan O sea, oriental. non tes nin idea, pero podes dicir unha se queres. sendo tan oriental pareceríame O taekwondo de onde é? é coreano. De coreano, pero do sur ou do norte? De que empezaron Cando eran xuntos. claro. As Empezaron tacciones. Un día vou falar do taekwondo. Empezaron Hoxe non. empezaron como Pimpinela xuntos, non? E Sí, despois xa, claro. Moi ben. Bueno, entón que? Non quero axudar, porque Vale. pareceríame Nah, bueno, pero non te mollas. Vale, moi ben. Fran, dixeches Xapón Pinic, non sei, queres aportar algo? Non, pero xa No, xa eu a verdad que descartaches. apostaba ao principio por Xapón, pero Non, espera, que non digo que o razonamento A ver, de A ver se vai a ser India, que Carlos está animando moito. Non, digo Sí. digo que temos digo que na consulta. Como ves Corea do Norte, Carlos? Na consulta, non, eu somente fago aquí de xuiz. Digo que a consulta. E a India que tal? Que Carlos? Os colaboradores están 2-2. Xapón e Corea do Norte, porque Fernando Requerre non decidiu neutral como Suiza. Decidiu ser Suiza. De Suiza non é, iso xa cho digo. Non é de Suiza seguro. E ti estabas máis por. A ver, eu estou por Corea do Norte tamén. Bueno, pero pois tira. Eu pola cara non sei eu. Bueno, tamén, a ver, tamén che digo que a análise de caras ten un 40% de acerto en este programa. É o mesmo. Eu vou apostar por India agora mesmo. Decántame por aí. Sí, que non axuda nada, por certo. Bueno. Pois ti dirás, Alberto. Veña, Corea do Norte. Bueno, escoitamos o himno. Xa verás, que festa. Que festa. Pois este himno é concretamente de Xapón. ¡Oh! Pero tiña eu razón, entón. Sí. Estaba confundido porque eu escoitei no cantando en as Olimpiadas, ¿no? Esa, maldita sea. Claro.
Pero o instrumental non escoitara nunca, eso Claro, claro, cantado. claro, con letra, con letra. Claro, con letra. Bueno, pois son 4 puntos que perdemos, non pasa nada, tarjetita por aquí que dicía Mayra. Quedamos Perdo apartamento en Torrevieja, Alicante. Polo de agora sí, pero aínda quedan, que a ver, era a cor non daba Xa, pero, moitas home, esperanzas, pero había que quitalas. Vale. Temos música de concurso, Color verdade, esperanza. Pini por detrás, música de concurso, escollemos Veña, imos a ver. este, queres? Sí, o sí. Mourado, pois imos con Mourado e imos ver de que se trata. Vaya, Cine. Veña, esta sí. esta sí. Esta sí. Esta sí. Pero son moi fanático do cine tamén, bueno, o sea, Como Dani diría coñece e Chimo tal. Bayo, esta sí. Esta sí, esta no. E ademais son moi fan da saga Bond e toda tal. Lin algunhas das novelas tamén de. Bueno, pois- estamos falando de Bond e tal, e bueno. Entón, queres A tope. canto queres apostar polo cine? Sí, pero o cine igual sale aquí calquer cousa de... No, pero hai moitos cinéfilos dentro do equipo do programa que Claro, seguramente que poden axudar, poden ¿no? axudar, claro. Veña, vamos con 8. ¡Oito puntos! Señor. Oito. Aquí temos 8 puntos, para que o vexan na casa. Veña. 8 Botarlle, puntos. que xogar. Imos escoitar tamén no cine temos. Outra frase mítica. Aquí viñemos a xogar. Aí está. Como xa que viñemos xogar, imos escoitar algo desta categoría de cine que soa así, Pini. Ah, sí, no perfectamente. Sí. Teño que dicir que unha das miñas bandas sonoras favoritas pareceume ben utilizar esta sintonía para facer esta pregunta. Quen dobrou o dúo protagonista desta película na súa versión española? Esta é a pregunta. Está aquí o salvavidas que se chama Fran Rodríguez. Antes de pasar aos colaboradores, imos ver se polo menos ten identificada a banda sonora Alberto Cuña. Estou dándolle voltas aí. Estás dubidando. estou Porque dubidando. a que che soa? A ver, son os arranxos e todo eso son un pouco Dixie e tal, Dixieland, vale, moi ben, pero soache algunha peli? Podo dicirche que a peli é de animación. Vou dar Sí. esta pista extra. Sí, a ver. A pregunta é quen dobra a parella protagonista. Ben. Non sabes da peli. A ver, se queres preguntamos por aquí. Vamos a preguntar. Alguén Alguna axuda por aquí. manciña, hombre. Seguro que os sabe porque él é un monstruo. Sí, é un monstruo. Sí que es un monstruo. Sí. Que ti sabes? Sí, claro que sí. A Pero ver. perfectamente. Pero ¿quieres que o diga con chulería ou que o diga con humildade? Pero o monstro é verde o... O verde ou azul. O verde ou azul. Bueno, Xa. Chulería ou humildade? no como queiras. Home, Chulería, eu prefiro humildade pola miña. chulería. hombre, Sí, chulería. chulería. Que cantaba Chulería, David Bisbal, chulería. sí. Chulería. Pois é Monstros Incorporated e as voces son de Santiago Segura e José Mota. Esta é a proposta de Fran. Nos neste programa, ata que non di o concursante o que ten que dicir, eu non digo se está ben ou está mal. Sí, eu Pero non, concordo. non hai opcións tampouco. Non, esta non, Ah, que aquí esta non non hai hai opcións. opcións, aquí é Esta así. non, depende, Sí, esta- depende, esta- de, Depende da dificultade, non da... Claro. Sí. Vou lanzar billes como rapeiro. Pero está Fran Rodríguez está polo que No, vexo. eu estou con Fran, seguro. Entón, que dúo protagonista, o sea, que dúo dobrou. Bueno, mira, chavalí. Cruz y raya. Si eso te doy una cosita. Si eso me dejas a mí ya, lo hago yo. Si es que no, yo creo que sí, lo hice yo con José Bota. Amiguete. Pois é correcto. Na versión Gracias, original, Fran, gracias, na Fran. versión original John Goodman e como se chama? Billy Non me Crystal. sabe, Billy Crystal. Sí, señor. Unha banda sonora de Randy Newman espectacular, por certo. Maravillosa. 8 puntos máis, son 19 puntos os que ten. Bravo. Alberto Cuña. Son de Fran ahí. Bueno, No, Alberto, Aquí- é para ti este. Gracias, chaval. Gracias. Aquí xogamos amiguete. todos. Joder, qué bueno. Eh, Fran, este chaval es Hai, bueno. hai 3 preguntas
Aínda e 4 sobres e 4 cores, laranxa, azul, amarelo e rosa. Bueno, ¿Cuál quieres? yo quiero color rosa. ¿Quieres el rosa? ¿Sí? Claro. Pues vamos a ver de qué trata esto. Música. Bueno, aquí. Home, hai que Hai que ir. hai que Alberto, hai que ir, Inda que non a saiba, pero hai que ir. Hai que quédanche, Sí, sí, sí. quédanche para a xente que non ve 2, 6 e 10 puntos. Es que estou tentado xa tirarme a tope, porque A ver, coa música e tal. se ti crees que sí, pois hai que tirar. Veña, vamos aí. A tope, a tope. Oli, oli, oli. Veña, Que por pois- certo levo esta camiseta sí, por favor, diseño- que o dixeches antes. Que é un diseño do meu irmán maior, que é un diseño a frase e tal. Sí. Di, non é que o vinilo soe mellor, é que as cancións eran mellores. Pois Nada, un pois nada. aplauso. Un porque- saúdo para a audiencia millennial e para a xeración Z, que xa están Sí, acabando porque- de... Agora eu teño vinilo ahora, mira. Ah, porque agora volve Claro. todo. Sí, Sí, claro, e é a como- cinta que estamos falando antes do casete tamén. Sí, sí, bueno, hai tendas de casetes e Sí, todo. sí. Bueno, en fin, eu xa o do casete, guai, xa o vexo Pero máis menos, forzado. guai, pero menos. Xa o vexo máis forzado. Bueno, imos coa pregunta de música, pero para facer a pregunta hai que escoitar este tema. A ver. Dalle Pini, a ver. Me ha invitado un amigo mío a que me vaya con él de vacaciones al Japón. No sé si voy a ir yo, estamos lejos. Japón, mira que está lejos Japón. Está moi lonxe. Xapón está moi lonxe. Un Xapón, que himno foi o- moi, foi moi, o moi, himno. moi bonito. Himno precioso, himno para Xapón, himno de Xapón. Sí. A pregunta é: como se chama o cantante deste grupo? Voy a pillar ahí. O grupo de No me pises que llevo chanclas, eso é tal, pero A ver, Pini, ábrete que non te escoitamos, bueno, o grupo xa o dixen, Sí, sí, pero a pregunta é A pregunta é como se chama o cantante deste grupo? Sí, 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 sí. Non sei se, bueno, Pini, Pini, a ver, bota unha manciña aí, veña. Veña, Pini dixo que o sabe. Pepe Vejines. É correcto. bueno, Porque eu teña Pero iso non te me digo Ah, tens que que digo dicilo eu. ti, pero é correcto porque eu estaba aquí dándolle vueltas e tal, pero o escoitalo sei que el. Sí, pois é Pepe Vejines, é correcto. Pini, aí estamos, aí estamos. Bueno, temos boas, aquí está, Pepe Vejines, Sí, sí, para sí, que para que comprobedes. Pois eu que non oíra na vida o nome de o sea, Pepe o quizá Vejines, Pepe sí, pero apelido de feito na vida, fixo hai uns anos unha xira con Kiko Veneno moi interesante. Publicaron un disco en directo. Bueno, pues Pepe Vejines que dá 10 puntos máis a Alberto Cuña que ten 29 puntos. Alberto, Fantástico, fantástico. Veña. Imos que nos queda pouco tempo, imos Creadores do agropop, que tanta xente Sí, fala do sí, agropop, sí, non sí. sei que, estos foron os os, precursores os do que, agropop. os que Totalmente. acuñaron o termo agropop Acuñaron. con aquel disco homónimo que saeu finais dos 80 xa e que levaba aquel de tú de quién eres, que foi o seu primeiro gran Manolita, éxito. le dije yo. E Bolillón tamén. Bueno, dalle aí. Veñemos co azul. Azul. Unha das miñas Imos ver cores. que toca. Historia. Historia. Bueno, historia eu son tamén bastante gusta moito a historia ¿Sí? tamén. Sí, Bueno, pues mira. Pero claro, é tan ampla. É moi ampla, É moi longa, É moi ampla, pode ser moi máis de ampla. 100 anos. Historia dura. moderna. Sí, bueno, imos tirarnos aí. prehistoria. 2 puntos. No, seis, No, 6 puntos. Sí, señor. Bravo, bravo. Madre mía, Alberto Cuña está Esto que vamos a A tirar. ver, esta última temporada da historia está sendo moi ben escrita, non? Con moito xiro, Moi loca, moi loca. Siros de guión aí. Sí, sí, sí. Ordena por orde cronolóxica de máis antigo a máis moderno Arre Dios. estes conflitos bélicos do século XX. Vale? A ver, O máis antigo, o máis moderno. Vale, vouche, non te preocupes que che repito, vale? Sí. Vou ir A ver. enumerando A ver. desbaratados e ti tes que ordenalos Vale. do máis antigo ao máis Sí, moderno. Moi ben, moi ben. Isto, Sí. no, vou dicilo o mesmo. Ah. Vou dicilo o mesmo. Estou facendo un concurso tan ben explicado tamén que estou orgulloso Unha maravilla, un aplauso sí, para de Carlos. verdade, que ben.
Eu teño que felicitarte porque este ano este concurso é sólido, divertido, rocoso por momentos, Pero cunha sen dificultade fisuras, moi sen asustada. ambaxes, sí. Imos aló. Perejil. No, perejil non está, pero podría estar. A ver, conflitos bélicos do século XX. Guerra Civil Española. Sí. Vale. Segunda Guerra Mundial. Vale. Guerra Civil Paraguaya. Sí. Primeira Guerra Mundial. Vale. Sí. Imos discutir isto, se queredes, Vale. pouco a pouco. Ben, podo dar xa a miña opinión? Sí, sí, sí. A miña opinión que a Guerra Civil Paraguaya é anterior a todas estas. Vale. Despois está a Primeira Guerra Mundial, logo a Guerra Civil, despois a Segunda Guerra Mundial. É increíble. Sí. Esa é a miña O teu razonamento. humilde razonamento. Alguén quere cambiar algo? No, eu non Mira, Nada que. nada que engadir. Polo tempo que queda do programa. Se non pos moito lío é que está ben. Entón, imos lle dar. Dámoslle, non queres cambiar nada? Eu creo que sí. Guerra Civil Paraguaya. Primeira Guerra Mundial, Guerra Civil Española e Segunda Segunda Guerra Un momento. Porque está acertando todo. Para que? Entón, No, non acertou. Paraguaya. a primeira fallou. Claro. Sí, dámoslle así. Sí, damos. Hai a Guerra Civil Pois a Paraguaya. Primeira Guerra Mundial foi antes que a Guerra Civil Paraguaya, logo a Guerra Civil Española e logo a Segunda Guerra Mundial. Perdemos 6 puntos. Bueno, veña, que queda un Que a meu gustan amigos paraguayos. Rápido, que ¿Para queda qué? unha, veña. Veña. Se non che gusta unha, lembro Sí. que podes Vale, desbotala. Bueno, Titi. Matemáticas. Esa paso. Matemáticas. Os números, nada. Pois agora sí que esta tes que A mellor comer. era canto de 2 máis 2, pero... E son 2 puntos, é o que lle queda a Alberto. Cantos paraguayos morreron na Guerra Civil Paraguaya. Non sei para qué, ademais. Deportes. Bueno, deporte. Bueno, Sí, Vamos. Cal dos seguintes nomes non é un xogador de baloncesto? Venga. A ver. Michael Jordan, Juan Antonio Corbalán, Magic Johnson, George Hagi, Bill Walton. Eu Xa sei, sei cal é. Cal. George Hagi, que era rumano, que xogaba no Barcelona, e meteu aquí un gol. Un día de néboa en Balaídos, meteu o tío, sacou de centro e meteu o gol del director. Pero Jica chamado- chamabanlle por agarimo, a xente de Era confianza. O Maradona dos Cárpatos. E foi o máximo goleador da selección rumana. É correcto, 2 puntos máis. Jica Haji, que un saúdo para Jica Haji que nos escoita tamén. E Robert Prosinecki. Alberto Cuña, que consegue tan só 2 puntos menos que María José Rodríguez. Impresionante. 31 puntos. Bravo. ¡Bravo! Por culpa dos paraguayos. Alejandro Martínez Tínez estivo nos controis técnicos, Dani Lorenzo, Pepe Capelán, Fernando RQR, Fran Rodríguez. Vémonos a o vindeiro episodio. Claro que sí. E agora escoitamos a música en directo, porque sempre dicimos que os músicos tamén tocan, e imos disfrutar do directo dos The Three Roosters. Bravo. Wow, you feel the appetite just looking into your eyes. It's out in a rock of town, it's no down. When you spell that you're on the ball, it's high. Before you hear me well low, it's very nice. Some try to get side and try to get side. I heard the whistle of the bullets going by. I heard the whistle of the bullets going by. Even if you don't know, listen anytime. And
See your diamonds, everything shine. The last break with broken glasses on the track. And we'll dance snake out in circle of life and try to get outside and try to get outside. I heard the whistle of the bullets going by. I heard the whistle of the bullets going by. And try to get outside. And try to get outside. I heard the whistle of the bullets going by. I hear the whistle of the bullets going by. I hear the whistle of the bullets going by. I hear the whistle of the bullets going by. I hear the whistle of the bullets.